Ola, son Sara Tabullo Santa Clara e defendín recentemente a miña tese na Universidade de Vigo. Algúnha vez escoitaches falar do conto da criada? Pois na miña tese eu estudo as representacións das mozas nesa distopía. Aparecen sobre todo na serie de televisión emitida entre 2017 e 2025 e tamén na segunda novela, Os Testamentos, publicada por Margaret Atwood no ano 2019. A súa presencia cobra moitísima importancia e a través das súas experiencias vemos como os roles de xénero están moi marcados e teñen que seguilos. Elas, desde moi pequenas, teñen que seguir estes roles de xénero que esperan que sexan pasivas, submisas e que acepten todo o que lles veña sen ningunha queixa. Pero, lonxe de aceptalos, elas rebelanse, crean redes de solidariedade e buscan tamén xustiza para outras mozas. Tamén, iso destaco na miña tese e, ademais, outro dos puntos principais é a falta de representación de raza e racismo tanto na serie como nas novelas. A violencia colonial aparece de forma descontextualizada, de forma que parece que lle pode afectar a calquera moza do mesmo xeito, independentemente da súa etnia, pero non consigue afondar no racismo estrutural que prevalece en Occidente e, en concreto, en Norteamérica neste caso. E aínda que estes temas pareza que están solamente neste mundo de ficción, son temas de realidade, de actualidade, que nos axudan a reflectir sobre o que pasa ao noso redor.